Ola, bo día a todas e a todos, que hai moito eco. Benvidas e benvidos a unha nova edición de IGA Ciencia, aos rapaces e rapazas de Maristas e de Divina Pastora. Non sei se o ano pasado xa viñestes, algún dos que estades aquí. Si, non? Non. Primeiro ano, moi ben. Pois eu creo que os vai resultar moi interesante. A xente que está comigo na mesa, temos a Manuel Díaz, que é o presidente de IGA Ciencia, do Instituto Galego da Ciencia, e a Manuel Andrade Baliño, que é profesor da USC aquí na EPS, astrónomo, e que nos vai falar do meteorito que caeu en Traspena, aquí ao ladiño en Baralla. Ben, dende a área de Cultura da Vicepresidencia da Diputación, apoiamos todo este tipo de iniciativas, apoiamos a IGA Ciencia porque consideramos que é moi interesante sacar a ciencia, sobre todo dos sitios onde vemos máis alonxados, deses institutos de astrofísica da universidade, e achegala a rapaces e rapazas da vosa idade, non? Porque a ciencia ten que ser para todos, para todas, ten que ser accesible e, sobre todo, ten que ser divertida e interesante. Eu creo que a charla de Manuel hoxe así vai ser, e tamén vai aproveitar para acercarnos seguramente á universidade un pouco máis a vos, que estaredes a punto ou preto de entrar nela. Así que nada máis, paso a palabra a Manuel Díaz. Moitas grazas. Pois moitas grazas a Iria, a encargada de Cultura da Diputación de Lugo, e a Diputación de Lugo por, digamos, apoiarnos en todas as actividades, como acaba de comentar ela. E decir unhas palabras, por un lado, sobre Manuel Andrade Baliño, que é o ponente, que nos vai a tratar o tema o que temos aí de asteroides e sobre todo, o exemplo de Lugo, que acaba de recentemente caeu en Baralla, non? Ben, Manuel Andrade Baliño fixo a licenciatura de Físicas e despois empezou a facer o doutorado en matemáticas, pero tamén relativo ao tema de astronomía, o sea que moi perto das dúas. Entonces, en este momento é un profesor do campus de Lugo, é un profesor no grau de robótica e tamén é profesor no mestrado de matemáticas en Santiago. É dicir, que está en dous sitios, non? Un pluriempleado. E, os seus, digamos, campos de investigación son moi variados. Aparece os grupos de LI polo medio, xa non sei decir exactamente de que, se vos quere contar el, que vos lo conte, pero, sobre todo, observacións astronómicas e cálculos. Parece que é unha cosa que menor o de calcular e observar, pero é unha cosa moi importante. É dicir, hai o exemplo que podemos poñer é Gauss, que fai o método de mínimos cuadrados relativo a un obxecto astronómico para saber por onde iba. É dicir, está ligado a moitos cálculos de tipo matemáticos e moitos descubrimentos de tipo matemáticos. Ademais, o que nos vai a contar é o tema este de tal. Quería decir que eu, sobre o tema de meteoritos, non sei moito, lle contaba aí un momento a Manuel Andrade, que hai un posible cometa que se chama Clovis. É posible porque non está, digamos, non é unánime, que os meteoritos non só producen eventos de extinción. Eu hai poucos días, unha película que se chama Greenfall ou algo así, en que se produce un evento de extinción na Terra e todos se van para Groenlandia, non? É dicir, todo o mundo se vai para Groenlandia. Quero decir que os meteoritos teñen ese aspecto que en moitas películas son un peligro, e é un peligro evidente, porque, como sabedes, por exemplo, no tema extinción dos dinosaurios, pois foi un meteorito, ou se cree que foi un meteorito que caeu no Golfo de México. Pero, ademais,
o meteorito que os quería falar é o cometa Clovis, produce o seguinte evento. Estamos hai 11.500 anos, toda Norteamérica está coberta de neve, é dicir, que en gran cantidad, de tal maneira que, por exemplo, en Nova York, é dicir, no Central Park, hai pedras gigantes que veñen dos glaciares que pasaban por Nova York en ese momento. E entonces se supón que cae ese cometa, que se producen diamantes pequeniños, e é unha característica dos asteroides, e o que se produce ademais é que extinguen a toda a megafauna de América del Norte. Estamos en 11.500 anos, e fan que toda a masa de xeo que estaba sobre Norteamérica se desfaga. Eso dá lugar a que probablemente cambie a corriente do Golfo, e probablemente temos moi mellor tempo desde aquel momento gracias a ese meteorito de aí. Non sempre é negativo, probablemente porque sabedes que Europa ten unha boa climatoloxía dentro do que cabe, porque isto me chaman, porque ven unha corrente que ven do sur, do Ecuador, con temperatura elevada, e isto me chaman, pois eso, produce boa temperatura e nada máis. Decir que ese é o meteorito que eu coñezo, e un meteorito que era, dentro do que cabe, foi bon, non foi mal. Pero agora tocalle a Manuel contar todos os... Sí. Bueno, pois nós xa baixamos aquí, deixamos a Manuel Andrade ca charla, e nada máis, agradecemosvos a todos a toda esa presencia, e esperemos que disfrutedes, e que tamén Manuel disfrute estando aquí hoxe. Grazas. Agora temos xa unha solución, así que imos xa comenzar. Entón, en primeiro lugar, pois nada, quería agradecer non a Iria Castro, a representante da Deputación, a presentación que fixo, e tamén, claro, a Manuel e Inés da Institución Galega da Ciencia por este convite a estar hoxe aquí con Mosco. A verdade é que para min é moi especial, porque o que vos vou contar é o resultado dunha investigación que tiven a sorte e a honra de poder levar a cabo sobre un evento astronómico que aconteceu aquí ao lado. Cando en astronomía o que estamos máis afeitos é sempre estudar cousas que acontecen na maioría dos casos a moitos anos luz de distancia de nós. Entón, do que vos vou falar é do evento de Traspena, que deu lugar a unha investigación científica
A maior parte do traballo fixose aquí en Lugo, eu mesmo estive a cargo do que é a parte da astronomía, que é a maior parte do traballo, e houve outros compañeiros tamén que estiveron no que é a parte máis xeolóxica, digamos, de análise do meteorito que se recuperou e que agora vos irei contando. Ben, todo isto sucede, como vedes aí, na madrugada do 18 de xaneiro de 2021. Recordo vos que daquela estábamos no que era o segundo confinamento da COVID. Acabamos de pasar un Nadal aí bastante de abertura, depois de todos os meses de estar encerrados, e a partir de aí, dese Nadal, nos volveron a confinar. E isto aconteceu un día de semana, a 1:19 da madrugada, do cal había moi poucas testemunhas, e o que sí, as que sí o presenciaron e as que sí o notaron foron sobre todo as persoas que viven nesta zona de aquí, que é a montaña, sobre todo de Lugo e do Bierzo. Inda que, como veredes, foi algo que se pudo observar incluso desde lugares moi distantes de toda a península. A maioría das persoas que eu mesmo tive a oportunidade de entrevistar de toda esta zona da montaña lucense, o primeiro que pensaron esa noite foi que había un tremendo terremoto, porque este obxecto provocou, iremos agora desvelando un pouco a que nos estamos referindo, foi un tremendo estrondo, veremos despois, que está producido pola ruptura do son ao entrar na atmosfera, e moitos pensaron que efectivamente era un terremoto. Vos deixo aquí unha testemunha que saiu esa noite na Radio Galega. Boas noites. Eu estaba aquí xogando con un xogo e de repente, na ventana que teño aquí na habitación, iluminou o ceo completamente, puxose vermello, e eu teño un amigo, Ponferrada, que dixo que ali retumbaron as montañas, así que eu creo que algo que eu sabía. Ben, o rapaz non estaba enganado, claro que algo tiña caído, e ao día seguinte, consultando a imprensa, podíanse ler manchetes, titulares como estas que vedes aí, que falaban, xa o veremos dentro un pouco, erróneamente de un meteorito avistado. Os meteoritos normalmente non se avistan, o que podemos avistar é o fenómeno luminoso que se chama meteoro, pero o meteorito, veremos despois, é xa o obxecto que temos cando impacta no chan. Ben, o que estaba claro é que algo realmente extraordinario tiña acontecido, e o que nos propuxemos foi investigar que era o que podía ser. Temos xa na mente que efectivamente podía deberse a un evento astronómico, nos puxemos mans á obra. O problema cal era? O problema era que ese día, aquí tedes o que era a cobertura de nubes que había nos minutos próximos ao impacto deste obxecto contra a atmosfera terrestre, e vedes que a verdade estaba todo bastante coberto. Aquí está Lugo, esta foi a zona onde se pudo trazar a trayectoria dese obxecto, e a cousa non pintaba ben. Tamén é certo que temos axuda, porque temos dúas estacións, a USF, a Universidade de Santiago de Compostela, conta con dúas estacións de detección de bólidos e meteoros. Unha está aquí mesmo na EPS, no campus de Lugo, e outra está no Observatorio Astronómico Ramón María Allá en Santiago. Entón, realmente estas medidas que pudemos obter as nosas cámaras foron moi úteis para poder trazar a trayectoria de saber que era o que tiña acontecido. Agora o que vos vou pôr son os vídeos que precisamente captaron estas cámaras. O primeiro da esquerda é o da EPS, poño aquí 25 km, porque iso foi o que soubemos despois, que estaba a 25 km do evento, e fixeremos que o de Santiago de Compostela, que está a 100 km, e ides ver, aínda así, entre as nubes, o espectacular que foi. Os vídeos están sincronizados, o fenómeno en total durou algo menos de 5 segundos, e ides ver como se observou desde Lugo e desde Compostela. Non funciona o vídeo. Así que, subo aquí, un momento.
tremenda fulguración, non? Vedes como en Lugo chega a saturar, non? Toda completamente a cámara, e en Compostela se ve incluso entre as nubes. Ben, os cálculos preliminares o que nos indicaban xa ese mesmo día era que en realidade algo tiña caído no suroeste do concello de Baralla. Era moi probable que houvese meteoritos, e o que nos puxemos foi a intentar conseguir máis cámaras de vídeo que nos pudesen servir para sacar medidas astrométricas do que tiña acontecido. Entón, o que vos vou por agora é o vídeo obtido desde Corullón, moi perto de Ponferrada. Ides ver agora como vai aparecer por aí ese obxecto. Vedes que incluso se observa fragmentación desde lugares máis distantes, a 115 km desde Caldas de Reis, en Pontevedra. Ides ver como ilumina, non, o patio desta vivenda. De lo verá lá no horizonte. Pensade que iso está caíndo na altura de Baralla. E incluso desde lugares tan distantes como Sevilla, a 650 km, se pudo gravar este evento tan enerxético. Ides ver agora aquí caindo, parece que cae en vertical como unha bomba, non? O sea, co cal, isto que nos daba a idea de que era, efectivamente, un evento sumamente extraordinario, non? Ben, isto o que nos permitiu foi pensar que realmente o que estábamos sendo era testemunhas do impacto de un asteroide contra a atmosfera terrestre, de un asteroide impactando contra a Terra. Ese tipo de obxectos que están normalmente no que se chama cintura ou cinturón de asteroides entre Marte, aquí vedes as órbitas dos planetas, que estaría o Sol, a Terra, esta órbita aquí sería Marte, Xúpiter, e vedes que aí no medio hai unha gran concentración de obxetos que se chaman asteroides. Para que vos fagades unha idea, a día de hoxe, isto está actualizado desta semana, coñecemos algo máis de 1.400.000 destes obxectos, non? E o ritmo de descoberta é enorme. O sea, do que vai de anos levan descobertos prácticamente 19.000 asteroides. Se cree que debería haber moitos máis asteroides. A cuestión dos asteroides realmente hoxe se sabe que supón un problema ou podería supor un problema para a civilización, porque hai un grupo ou unha parte destes asteroides que teñen órbitas próximas da Terra, o que se chaman os NEAs, os asteroides próximos da Terra. Eses asteroides que teñen perihelios, ou seja, teñen puntos de máxima aproximación ao Sol menores de 1,3 unidades astronómicas, onde a unidade astronómica dentro do sistema solar é a unidade de distancia que utilizamos, porque a unidade a distancia media entre a Terra e o Sol, para que vos fagades unha idea, unha distancia enorme de 150 millóns de kilómetros, pois aqueles obxectos que teñen perihelios a esa distancia menor de 1,3, pois son obxectos que poderían en algún momento supor algún problema para a Terra. E hai, ou se distribúen en 4 familias fundamentais. O que se chaman os Apolos, que se aproximan á Terra cruzando a órbita da Terra, tamén o mesmo fan os Atenas, e logo hai, pois, dúas outras familias de asteroides, os Amores, que teñen as súas órbitas sen cruzar a da Terra, pero que se aproximan bastante por fora, e os Satiras, que se coñecen moi poucos, que se aproximan á órbita da Terra por dentro. Aquí a Terra é ese punto azul e o asteroide é ese punto anaranxado que vedes aí. De todo este conxunto de asteroides próximos da Terra, hai uns que son especialmente perigosos, e se denominan de feito asteroides potencialmente perigosos, que se poden aproximar a distancias que son incluso menores a 20 veces a distancia entre a Terra e a Luna. E o seu tamaño é superior a 140 metros, que é un tamaño que se considera que podería ser ou podería dar lugar a un cataclismo importante se impactase contra a Terra. Para que vos fagades unha idea de como vai esta, digamos, carreira por intentar
canto antes ter catalogados a estes obxetos. Aquí tedes unha gráfica onde se ve, desde os anos 80, como foi aumentando o número de descubertas. Isto está actualizado a semana de hoxe. Vedes que en vermello aí están o que serían os asteroides maiores de 1 kilómetro, estarían casi todos descubertos, e vedes, isto de feito vai casi horizontal co tempo, pero vedes que aínda así a curva está azul e a laranxa aínda continúan aumentando. De maneira que aínda hai moitos asteroides de 140 metros, de máis de 140 metros, xa non digamos de menos, que non coñecemos. De feito, nunha clasificación recente da NASA, se estima que asteroides maiores de 1 kilómetro temos descubertos sobre 865, pero quedarían probablemente aínda 50 que non temos catalogados. E seguimos a tamaños menores de 140 metros e maiores, pois vedes que aínda nos queda moito por descubrir. E realmente o impacto dun destes obxetos podería ser ou crear un cataclismo global na Terra. Aquí tedes, os poño o que sería unha animación, a ver se nos deixa, unha animación de como está a circulación, digamos, destes obxetos no sistema solar. Aquí no centro vedes en amarelo o Sol, estes puntos azul celeste serían os planetas, Mercurio, Terra, Marte, Mercurio, Venus, a Terra, Marte e Xúpiter. Vedes que este Marte, este Xúpiter, e aí no medio entre Marte e Xúpiter é onde está a maior concentración de planetas, perdón, de asteroides, eses que aparecen como puntos verdes, e os que aparecen como puntos vermellos, por aí polo medio, pois efectivamente serían obxetos próximos da Terra, que sería este punto de aí, non? Entón, vedes que en realidade isto é todo unha dinámica moi complexa, na que, pois, fixades, isto está é unha animación de 2015, cando se coñecían só menos de 700.000 asteroides. Pensade que hoxe se coñecen o dobro, o que esta animación sería moito máis densa, e ainda así quedan probablemente milleiros e milleiros de asteroides que non coñecemos en absoluto. Ben, que é o que acontece cando un asteroide impacta contra a Terra? Bueno, pois o primeiro que hai que saber é un pouco de terminoloxía para podernos entender. Cando un asteroide ou un obxeto destes que xiran alrededor do Sol, sen ser un planeta, impacta contra a Terra, a eses obxetos le chamamos meteoroides. En xeral, un meteoroide é un obxeto que pode impactar contra a Terra. Pode ser un pequeno asteroide, porque en xeral le chamamos meteoroides. Ese obxeto que entra a velocidades enormes, varias decenas de veces a velocidade do son, pensade que entran a 15, 20, 30 kilómetros por segundo, na atmosfera, a medida que van penetrando na atmosfera, se van tornando máis incandescentes, porque a presión aerodinámica da atmosfera que fai é elevar as temperaturas a varios milleiros de graus centígrados. Co cal, en cuestión de fraccións de segundos, aí ese obxeto se comeza literalmente a desintegrar e a emitir un brillo nesa transferencia de enerxía que hai, que é precisamente a ese fenómeno luminoso que chamamos meteoro. De acordo? Entón, o meteoroide produce ese fenómeno luminoso que é o meteoro, e na maioría dos casos a atmosfera actúa como un escudo e destroi completamente a ese obxeto. Iso acontece, por exemplo, cas estrelas cadentes ou estrelas fugaces que podemos ver en calquer chuvia de estrelas. Pensade que eses son obxetos do tamaño de un grao de arroz, como na maioría dos casos. Cando un obxeto é máis consistente, máis grande, o que pode acontecer é que supere esa presión aerodinámica da atmosfera e acabe chegando ao chao en forma de meteoritos. Por tanto, é importante ter a nomenclatura clara: meteoroide, meteoro e meteorito, que son cousas diferentes, pero que estarían provocadas polo mesmo obxeto. Ben, no caso do asteroide do que estamos a falar, do obxeto do que estamos a falar, desculpa de un momento, o que conseguimos foi grazas ás medidas, grazas ás observacións e grabacións das cámaras das que vos falei antes, conseguimos unha serie de medidas dese obxeto, dese superbólido. Chamámoslle bólido cando o seu brillo
é como mínimo 50 veces o brillo da lúa chea, que foi o que aconteceu neste caso. No caso de Traspena, fixadevos que aquí están todos os lugares desde onde se pudo observar ou desde onde hai grabacións de vídeo e desde onde se obtiveron liñas visuais, ou seja, se puderon sacar medidas astrométricas dese obxecto. O máis curioso de Traspena é que cando entrou na atmosfera a uns 15 km por segundo mesmo provocou a rotura do son. Sabe que a velocidade do son depende do medio, pero no vaco falamos de 330, 340 metros por segundo, son un tercio de kilómetro por segundo, e aquí estamos falando de 15 km por segundo. O sea, estamos falando de máis ou menos 45 veces a velocidade do son. O sea, este é unha velocidade que se chama hipersónica. Ben, pois, a esa velocidade hipersónica o que provocou foi a ruptura da barreira do son. Esa onda de choque chegou ao chao e foi sentida por estacións sismográficas do Instituto Xeográfico Nacional na Ponte Nova, en Agolada e en Calabor, que está en Zamora, perto da fronteira con Portugal. Do estudo deses sinais encargou unha compañeira sismóloga, Mar Tapia, e deunos, a verdade, idea do enerxético que tiña sido este fenómeno. Ben, con todas estas medidas, o que se pudo foi calcular, utilizando métodos de optimización, o que foi a trayectoria atmosférica deste obxecto. Fixadevos, aí estarían as liñas, as visuais, en total serían 31 visuais que vos dicía antes, en diferentes partes da trayectoria, e o que houve é que axustar un problema parecido ao que falaba antes Manuel, que se podía resolver por métodos de mínimos cuadrados ou por métodos máis sofisticados de optimización, que foi o que se fixo aquí, e no que consiste en topar a recta no espazo tridimensional que mellor se axusta a todas esas medidas. E iso foi o que permitiu que calcular esta trayectoria cun desvío absoluto de só 70 metros. Pensa que a maioría de todas estas estacións desde as que se observaba e desde as que se gravaron vídeos están situadas a decenas ou centenares de kilómetros de onde se produciu o evento. Co cal, ao final, o que tivemos foi a posibilidade de reconstruir a trayectoria atmosférica que ese obxecto tiña seguido, e hoxe sabemos que entrou a unha altitude de 75 km, se fixo visible, aí foi onde comezou o meteoro, a fase de meteoro, e finalmente percorreu 61 km na súa trayectoria, moi vertical, fixamos que o ángulo horizontal era de case 77 graus, e rematou a un pouco menos de 16 km de altitude. Isto é excepcionalmente baixo. A maioría dos obxectos que impactan contra a Terra se deixan de ver a 30, 40 km de altitude. O feito de que penetrase tanto na atmosfera, sendo ainda visible, nos daba a idea de que efectivamente era moi probable que se tivesen producido meteoritos. Fixamos que ainda a velocidade final foi de máis de 2 km por segundo. Para que vos fagades unha idea da importancia deste evento, aquí temos a Península Ibérica, aquí puxen Estepa, que é a cámara que vos mostrei antes de vídeo, desde onde se veía como caía en vertical, desde Estepa está ao lado dese vídeo, como se veía ese obxecto, e imos ver agora o que sería a animación dese... o que sería a animación de como se podía en 3D visualizar esa trayectoria atmosférica. En vermello é o camiño que seguiu na atmosfera este obxecto durante eses case 5 segundos dos que vos falaba. Fixamos, aquí se aprecia perfectamente a verticalidade da trayectoria. E ás veces estas trayectorias de obxectos poden vir durante centos de kilómetros e son máis horizontais con respecto ao chao, pero esta foi sumamente vertical con respecto ao que é a horizontal da Terra. Ben, no estudo
no estudo deste evento, se probaron moitas técnicas que serviron para facer eses cálculos da trayectoria que vos falaba antes, e tamén se desenvolveron novos modelos como este que vos poño aí, como sei que hai algún matemático na sala e que, tedes a materia de matemáticas, simplemente poño aí a fórmula do modelo que se pudo aproximar para intentar modelar como ese obxecto, cando entra na atmosfera, ten unha masa e a partir de aí, en menos de 5 segundos, acaba a 15 km de altitude cunha masa moito menor. E hoxe sabemos que a forma en que perdeu a masa se reflicte desta maneira. Fixaos que aquí no eixo das cisas o que temos é o tempo en segundos que durou o fenómeno e na vertical, nas ordenadas, o que temos é a masa en kilogramos. Este era un obxecto que tiña unha masa, sabemos hoxe, de máis de 2,5 toneladas, con un tamaño de algo máis de 1 metro, o que o convirte nun pequeno asteroide, porque esa é a definición que nos dá hoxe a Unión Astronómica Internacional, que define como asteroide calquer meteoroide maior de 1 metro. E fixadevos que realmente nos primeiros segundos a perda de masa é prácticamente despreciable, pero hai unha rexión que está comprendida entre os 42 km de altura e os 29 km de altitude, onde desde este punto a este punto, en menos de 1 segundo, este obxecto perdeu a metade da súa masa. O sea, fixados, literalmente se volatilizou a metade desa masa. Aquí tedes o que sería esta fotografía, está tirada dun fotograma do vídeo de Corullón, onde se aprecia a fragmentación. De feito, se pudo calcular tamén para estes outros fragmentos cal foi a súa trayectoria. E nesta gráfica o que temos simplemente neses 4 segundos, neses casi 5 segundos que dura o fenómeno, fixados que a liña vermella o que nos indica é como aumenta a presión aerodinámica da atmosfera, e a liña azul o que nos mostra é como varía o brillo do meteoro, como varía o brillo do obxecto. E vedes que hai certa correlación, a medida que aumenta a presión aerodinámica, efectivamente o brillo do obxecto aumenta, e nestes picos que terían lugar a 30 e algo, 35, 32, 29 km de altitude, é cando creemos que se produciron esas fragmentacións tan espectaculares que se veían no brillo. Ben, unha vez que este obxecto chega a eses 15 km de altitude, claro, podemos pensar, claro, e a partir de aí que é o que pasa? Porque xa o deixamos de ver, ainda está a 15 km, non? Como sabemos onde vai cair, como sabemos que pasa a partir dese momento? Bueno, pois realmente a esta fase, que se coñece tan pouco e tan difícil de calcular, se chama precisamente o voo escuro, porque xa non vemos absolutamente nada. O único que podemos facer a partir de aí é coller as leis da mecánica, as leis do movimento, ter en conta a atmosfera e construir un modelo que nos permita calcular como se move ese obxecto durante todos eses kilómetros até que chega ao chao. Para iso, que isto a xente chama bastante atención, é fundamental coñecer como estaban os ventos na zona nese momento. E claro, este é un problema, porque realmente non temos información sobre os ventos a altura de Baralla calquer día a 1 da mañá. Entón, co que houve que conformarse foi a información que nos deu a EMET, ca sonda meteorolóxica que lanzan todos os días desde a Coruña, se eleva e vai tomando registro de datos da atmosfera, temperatura, velocidade do vento, dirección, etc., a diferentes altitudes. Entón, con iso, en realidad hoxe sabemos que se esta é a dirección do bólido, fixados aquí esta rosa dos ventos, esta liña negra nos indica a diferentes altitudes, son estas de aquí, 5, 10, 15, 20, 25 km, como estaba o vento. Entón, aquí vemos que, por exemplo, a 15 km, 10 km, pois a dirección do vento sopraba máis ou menos do norte, logo foi rolando ao nordés, depois cando estaba máis baixo a 5 km outra vez ao norte, cando estaba ainda máis baixo a dirección era desde o noroeste, o sea, vai variando continuamente. Co cal, a forma e a velocidade pois acontece exactamente o mesmo. Co cal, a forma de intentar calcular
da maneira máis precisa isto, pois é collendo as ecuacións do movimento, metendo un modelo da atmosfera e en cada punto integrar esas ecuacións ao longo da vertical para saber en cada momento onde está ese obxecto. E o máis curioso é que ese obxecto, fixadevos o que fixo desde que se deixou de ver. Nesta gráfica o que temos é en vertical a altitude en kilómetros, aquí están os 15 kilómetros desde onde se deixou de ver, e aquí en horizontal o que temos é o desplazamento horizontal do obxecto. Entón esta gráfica o que nos indica é como se iba movendo o obxecto. Pensade que o obxecto viña dunha trayectoria atmosférica moi empinada, cunha certa velocidade final desa trayectoria, que era algo máis de 2 km por segundo, e a partir de aí que aconteceu? Pois fixados o que aconteceu. Nos primeiros kilómetros, despois de apagarse, foise un pouco para a dereita. O vento, isto só influencia do vento, o vento levouno para a dereita. Pero rapidamente comezou a leválo desde este punto para a esquerda. E a partir de aí foi continuamente para a esquerda, para a esquerda, para a esquerda. E fixemos que ao final acabou, desde o que sería a trayectoria longitudinalmente, acabou desplazado prácticamente medio kilómetro, que só pola influencia do vento. Algo que realmente chama bastante a atención, pensando sobre todo a velocidade a que vai. Porque claro, aquí dicíamos que a velocidade eran 2 km por segundo, pero fixáramos que neste voo escuro a perda de velocidade é enorme. Ao final, que esta é unha pregunta bastante recurrente, con que velocidade impactan estes obxectos? Pois impactan con a velocidade moito menor. Ao final tocou terra, calculo a 134 metros por segundo, que é unha velocidade moi elevada, típica dunha bala, por exemplo, pero moito menor que a que tiña cando impactou na atmosfera. E outra cuestión curiosa, que ás veces podemos non pensar nela, é dicir, claro, canto tempo lle levou cair? Claro, que cair desde 15 km de altitude leva o seu tempo. E, efectivamente, lle levou prácticamente xa en caída libre, lle levou 105 segundos. Digamos, pouco menos de 2 minutos cair desde esa altitude. Bueno, en paralelo a todos estes cálculos que levou moito tempo facer, houve que programar moitas liñas, milleiros de liñas de programación para poder facer todos estes cálculos, pois o que se iniciou foi unha búsqueda, non? A pesar de que estábamos no confinamento, mesmo os meus compañeros de aquí pedimos un permiso para que nos deixasen sair, e a verdade é que tivemos bastante sorte, porque cando o resto da xente estaba confinada, pois nos saíamos por aí de paseo aos bosques de Baralla a intentar buscar este meteorito, non? E realmente, pois, eu non coñecía Baralla, un lugar, unha zona moi bonita, xa nas estribacións da Serra dos Ancares. Aquí vedes a algúns dos compañeros que me axudaron na búsqueda do meteorito. E, finalmente, o meteorito acabou aparecendo. Non o topamos nós, pero si o topou un veciño co que tiñamos falado, porque os veciños sí que estaban todos ao tanto, polo menos os desas parroquias nas que había maior probabilidade de que o obxecto tivese caído, pois sí que estaban ao tanto da cuestión. E caiu neste prado, que está aí no medio do monte, que a verdade ten un acceso bastante difícil, porque hai que ir andando bastante tempo, senón con un todoterreno, e quen o descubriu foi Jesús Ángel Farelo, o 18 de marzo de 2021. Fixamos que pasaran xa 2 meses exactamente desde que o obxecto tiña caído, e o que descubriu foi isto. Fixamos en que quedou, despois se tedes curiosidade podes pasar por aquí a velo. Teño aquí o que é unha réplica. Ou seja, esa enorme masa de máis de 1 metro, de máis de 2 toneladas e media, ao final acabou reducida a isto. Ou seja, en menos de 5 segundos a atmosfera reduciu o seu tamaño a isto, non? E iso foi o que descubriu Jesús Ángel Farelo, non? Ese obxecto que, a pesar de ter ese tamaño, é relativamente pesado, porque os meteoritos normalmente ten unha densidade bastante elevada, pesaba case algo máis de medio kilo, o sea, e chamaba, ou así foi o que el me dixo, que chamaba bastante a atención nese prado. O que creemos, porque o punto de impacto está calculado un pouco máis arriba,
e o que se pensa é que realmente o meteorito efectivamente pudo ter caído máis arriba, máis perto do monte, e con tempo ir rolando para baixo, porque esa foi unha época de moitas chuvias nesa zona, e ademais este é un prado onde vai moito gando a facer, non? E o mesmo gandeiro que atopou me dicía que efectivamente había moitas veces as vacas lle daban patadas ás pedras de maneira casual e acababan todas na beira esta de abaixo, iban pouco a pouco caindo. Ben, xa tiñamos entón o meteorito, isto estou resumindo moito porque o tema do meteorito daría para outra charla xa só, porque o meteorito ao principio a persoa que descubriu foi un pouco prudente de máis, digamos, en certo sentido, porque tiña medo de... non sabía moi ben como facer co meteorito. Pensade que ao mesmo tempo que estábamos nós buscando o meteorito, automáticamente houve grupos de cazameteoritos que viñeron de toda España, que estaban intentando conseguir chegar antes a él, porque os meteoritos, sobre todo os meteoritos frescos, no mercado, teñen un valor moi elevado. Entón, foi aí unha carreira para intentar conseguir chegar antes ao meteorito. Ben, en todo caso, unha vez que se ten, o que hai é que clasificalo, analizalo e porlle un nome. Nun primeiro momento poderíamos pensar que un nome axeitado podería ser o de Río Neira, ou Neira, me refiro, recordando un pouco o evento de Tunguska. Se non o coñecedes, animo vos a que busquedes en internet, que tamén se corresponde co impacto de un asteroide de 65 metros aproximadamente na taiga siberiana no ano 1908. Ese chamou o evento de Tunguska precisamente polo río Tunguska. Aquí podría ter sido un nome axeitado, pero como probablemente o terían rechazado no Comité Internacional, que unha vez que alguén propón o nome é o responsable de decidir se o pon ou non, a súa recomendación é que se poña o nome da poboación, da entidade de poboación, por pequena que sexa, máis próxima á queda do meteorito, pois finalmente o nome que propuxen foi o de Traspela, que é a aldeiña que está máis perto de onde caí o meteorito, e por iso hoxe se coñece xa a nivel internacional. Podes entrar nas bases de datos de meteoritos, que non hai moitos, digamos, con estudo científico como ten este, a día de hoxe hai sobre 40 en todo o mundo, pois veredes que aí aparece Traspena. Unha vez que determinada zona, e efectivamente, fixados que este foi o cálculo, aí en vermello e en negro é onde apareceu, o sea, realmente a uns 30 metros de onde se fixo o cálculo, isto nos dá idea da bondade do modelo que se utilizou para calcular o voo escuro, que é o máis indeterminado. E con ese mesmo modelo de voo escuro, aplicando a outros dous fragmentos que vos dicía na fotograma que apareceu antes, fixadevos que se pudo tamén calcular a probabilidade de zona de impacto de outros dous fragmentos. Eu, de feito, estou convencido de que hai máis fragmentos, probablemente hai dous fragmentos máis de 100 e algo, 250 gramos, que estarían por aquí, a beira do río. Claro, podes dicir, por que non os ides buscar? Bueno, xa fomos, pero non os topamos, ese é o problema. É unha zona moi complicada, de moita braña, é probable que caíran, se tivesen a fundir un pouco en material tan brando, entón é moi difícil localizar os meteoritos, sobre todo a medida que vai pasando o tempo. Simplemente vos comento, porque poño ali o de 10.000 simulacións Monte Carlo. Esta é unha técnica matemática que o que fai é calcular o posible lugar de queda, neste caso, tomando pequenas variacións en todos os factores que poden incidir na caída. Entón, de aí, con esa serie de simulacións, é como se obteñen estas zonas de probable impacto. Ben, o meteorito como é? Bueno, pois o meteorito, isto sí que o analizaron os meus compañeiros do CSIC en Madrid, Javier García Guinea, e da Universidade Politécnica de Cataluña, Jordi Llorca, foron os dous encargados xunto cos seus colaboradores de analizar este obxecto e ver que efectivamente pois é o que se chama un condrito ordinario, L5, esa clasificación xeolóxica que recibe. Que significa iso? Bueno, pois que é un meteorito rochoso. Xa sabedes que os meteoritos poden ser rochosos, pedregosos ou metálicos.
E mesmo hai algúns moi raros que poden ser mestura de rocha e de metal. Este en particular, que é dos máis abundantes, pois se denominan condritos ordinarios, está composto por, no seu interior hai como cóndrulos que conteñen, que os meteoritos, o interesante deles é que están tal cual, unha vez un os abre, tal cual era o material do que se formaron os planetas hai 4.600 millóns de anos. Porque ese é un material prístino, sen influencia de ningún tipo, que se conserva no seu interior. Daí o interese que teñen os meteoritos frescos. Este Jordi Llorca, precisamente un dos responsables da análise deste obxecto que nos dicía antes. Ben, outra cuestión interesante, cando un ten calculada a trayectoria atmosférica destes obxectos, é facer a reconstrucción cara atrás, para intentar averiguar de onde veñen. Entón, a partir de aí, en algúns casos, e xa vos digo que isto só hai 40 casos no mundo para os que se pudo facer, e un deles foi precisamente Traspena, por iso, daí a importancia que ten este evento, pois foi calcular a órbita heliocéntrica, a órbita que tiña alrededor do Sol previa ao seu impacto coa Terra. E esa órbita tedela aquí representada, e así vedes que Traspena é un obxecto da familia dos Apolo, que vos comentei antes. Son un tipo de asteroides que originalmente proveñen do cinturón de asteroides, pero que neste caso estaba xa trazando unha órbita que vedes aí que se aproximaba moito á órbita de Venus, que está en verde, este sería o Sol, está en gris é Mercurio, verde é Venus, azul é a Terra e a vermella é Marte. Entón vedes que no seu perihelio, no punto máis próximo ao Sol, chegaba a órbita de Venus e no punto máis afastado chegaba un pouco máis alá da órbita de Marte. E nesa trayectoria, nesa órbita de coincidencia coa Terra, pois este día, no día en que a Terra estaba nesta posición na súa órbita, pois o obxecto impactou contra a Terra. Aquí tedes unha infografía un pouco máis así en 3D, onde vedes a posición dos planetas no momento do impacto, aquí vedes a Terra, e en branco vedes a órbita que seguía Traspena, ao redor do Sol. O sea, imaginade un pequeniño asteroide de un pouco máis de 1 metro que impactou contra a Terra. Ben, a importancia de Traspena, que xa vos estou comentando ao longo de toda esta charla, en realidade é por varias razóns, non? Unha delas, fixademos, é o primeiro meteorito documentado na Galiza, para o cal se pudo facer un estudo científico, digamos, global, afectando a todas as cuestións de interese para un meteorito. É o maior meteoroide coñecido que teña impactado contra a península, porque ainda que hai outros dous casos anteriores, Villalbete de la Peña nos anos 2000, Puerto Lápiz, Villalbete de la Peña en Palencia, Puerto Lápiz en Ciudad Real, estes obxectos eran máis pequenos que Traspena. E, como vos dicía, o número 43 dos que teñen órbita calculada alrededor do Sol. E, ademais, é curioso porque ten unha órbita que é un pouco singular no sentido do que vos dicía antes, que se aproxima moito a Venus cando está no punto, estaba, ahora xa non, evidentemente, cando estaba no punto máis próximo ao Sol, e se aproximaba a Marte cando estaba no máis afastado. E, por descontado, pois, toda a ciencia que xerou o seu estudo, con todos os novos modelos matemáticos que houve que desenvolver. Xa só para facernos unha idea da singularidade deste tipo de obxectos, pensades que, facendo un cálculo de probabilidades, teríamos que esperar en promedio 700 anos para que un obxecto de máis de 1 metro volvese a impactar sobre a vertical da Galiza. Incluso tomando como referencia toda a Península Ibérica, este tipo de eventos suceden en promedio cada 35 anos. De acordo? Ben, o que vos vou por agora é outra cuestión interesante e ao mesmo tempo curiosa de Traspena. Dixen vos antes que os meteoroides, cando penetran na atmosfera, se teñen a suficiente masa, o que poden producir é a ruptura da barreira do Ozono. Isto non é novo, de feito, en Irlanda do Norte, no ano 70,
astrónomo importante do momento, xa daba constancia, deixaba constancia do estampido sónico de un meteoroide. Claro, desde aquela tampouco é que para todo se pudese gravar. Por exemplo, se queredes escoitar como é, podes entrar en internet, buscar Chelyabinsk en 2013 e veredes o meteoroide que impactou en Rusia, tamén se pudo gravar o estampido sónico. E de Traspena tamén. Vou por agora, esta é unha cámara que gravou en vídeo o resplandor no patio dunha casa e veredes como ao cabo dun tempo se escoita o ruido que produciu o meteoroide. Ted en conta unha cousa, fixadevos nos tempos, ides ver o brillo nun momento dado e imos ter que esperar 3 minutos e algo, aquí pegamos un salto temporal, lóxicamente, pero ides ver que pega un salto de 3 minutos 22 segundos e se escoita o son. É dicir, a luz chega casi instantaneamente, pero o son, a esa distancia, tarda en chegar aínda casi 3 minutos e medio. A ver se podemos escoitar. Orimos ver o resplandor, fixadevos o tempo, aí está o resplandor. Ora fixadevos que pegou un salto o reloxo de 3 minutos e algo, e ora escoitaríamos o son. Parece un trono, non? Pois había xente que o confundía con terremoto, tamén o confundiron con unha treboada, e isto foi, fixadevos, a 60 kilómetros de distancia. Ben, pois, escoitanse os cans tamén, claro, despertaron todos os cans da parroquia. Ben, con isto, eu gustame moito a música, entón pensei en facer un estudo das frecuencias, non? Un análise desa onda sonora. Entón, deime conta que realmente, estirando un pouco o tempo, realmente a cuestión era esa, pois as frecuencias, sen variar nada, simplemente estirando o tempo, as frecuencias que saían correspondían a algo que se podría transcribir como iso. O cal fixadevos que se pudésemos ter escoitado ese son coas mesmas frecuencias, pero estirado no tempo e non así en 2 décimas de segundo, algo parecido que escoitaríamos sería isto. Iso, en realidade, iso así moi misterioso, non? Pois esta é a música realmente que produciu Traspena, non? Cando entrou na atmosfera. Claro, isto, cando daquela chamaron desde a radio, etc., non? Un dos programas de radio, cando lle contei isto, pasou yo un dos músicos que teñen, que é un pianista de jazz, e fixadevos, vos lo poño como curiosidade, se chama Juanjo Fernández, fixadevos a partir simplemente da partitura que lle pasei, pois fixo unha serie de improvisacións pianísticas e a ver que vos parece, dura un minuto ou así. Traspena, eso sí, sería o primeiro meteorito probablemente con banda sonora. Ben, xa para rematar, se queredes
saber máis sobre el, vos comento que podedes visitalo, non? Está no Museo de Historia Natural, que ten a Universidade de Santiago de Compostela en Santiago, nunha vitrina especial na zona onde ten algúns outros meteoritos, pero bueno, este está nun lugar ali especial. Aí está un dos fragmentos, outro fragmento probablemente non sei canto tardarán, pero teñen no Concello de Baralla e a idea é tamén polo en exposición. E se queredes saber máis sobre a historia e sobre un pouco os datos, pero sen entrar no estudo científico que puxemos antes, hai tamén un artigo na revista Grial onde se comentan todas estas cuestións. Máis nada, agradecervos moito a vosa atención, espero